Dicíasme que, bueno, camiños destes, isto é un lujo. Non, pero hai máis turistas. Sí, pero eu o que non sabía é que o mantenimiento destes camiños eran comunitarios. Home, o Concello non che daquela non che metía nada. O Concello, pero estamos falando de moitísimos anos. Moitísimo, durante, por exemplo, te digo, durante o tempo de Franco, deso. E dicíasme que se quedaban os vecinos cada certo tempo. Si, todas as semanas durante o inverno, todas as semanas iban a mañán a buscar pedras, solían ir as mulleres ou tal, se daban unhas outras. E a tarde viñan os homes, media da tarde, viñan toda a tarde, a sentar As pedras. onde había fallos. Eu vou ir deste tema de quedar para as presas da agua, para manter limpas as presas. Iso tamén é outra cousa que se facía, pero facíase antes do 11 de xulio. O sea que cada cousa tiña a súa época. Si, ese será máis ben de primavera, verán. Este era no inverno. O sea que eso de que necesitabas ao veciño tiña lo que necesitaba, porque No, porque era... antes non fora o veciño como había que traballar con él. No, sempre había erescas, pois, cando se xuntaban antes de ir, torpeaban un pouco, pero ao final iban se facendo as cousas. Había que facer eso. Porque pola necesidade, non era pola gana que tiñan de traballar, Porque eu sabía de determinadas labores comunitarias, como podía ser a sega, como podía ser cando se sacaba o gran, pero uns camiños... Sí, aquí os camiños hasta aquí funcionou hasta o ano máis ou menos o 80-85. Que se iba aos camiños, incluso ao monte. É por que crees que se perdeu iso? Chegou un momento empezaron a faltar por un lado, por outro... Que a xente abandonara o campo tamén. Tamén. Era menos... Todo empezou unha cousa trae outra, non? A decadencia do sistema. Así foi indo todo para atrás. Hasta que termine en bosque todo. E ti crees que chegará ese momento ou... Porque eu tamén noto que en moitos lugares hai unha recuperación do patrimonio, a xente volve a colaborar en recuperar determinadas cousas que quedaron abandonadas. Ti crees que isto morrerá así? Non hai volta atrás? Mentres que a terra con fertilizantes produzca, vai todo mal. Si a terra en general a que está dando de comer ahora todo Dios non dá máis, entón habrá que volver ao origen. Pero mentres que sea fácil comer sin traballar... Mentres, como dice outro, comamos comidas de plástico. Porque eu a atrás mirei uns invernaderos e sabes que me chamou a atención, que nunca había visto cousa tal. E claro, o millón xa vai maior e tamén xa non mira cousas modernas, que en vez de ter terra non era unha especie de esponxa como se fora de un colchón, aquilo non había terra, non es que botaban a semilla e dous tubitos botándolle un dice que botaba o abono e o outro agua. Sintética. E iso comigo. Eu que non quero traballar tengo que comer eso. Hai a posibilidad de vivir de outra forma, pero hai que traballar. Eu planto tomates na casa e podo che a unha verdura podo che dicir que non hai punto de comparación no tomate son dos máis nota, porque o tomate é algo que sabe diferente o que plantas ti é que sabe durante o verano ainda se come o de fora tamén, pero durante o inverno parece plastificado, non? É que a mí chama a atención que eu fui un tomate de ali, a tomatella meto na boca e son capaz de comer un tomate crudo, o sea, sin aceite, sin sal, sin nada. E o do supermercado non hai nariz. No inverno está plastificado, pero claro, eu creo que son produtos de temporada. Ahora queremos comer tomate no inverno, ten que comer o que hai. Había que adaptarse. Antes comías, creo, os produtos de temporada. Cando non había mazás, non se vía, acabadas. Bueno, pero viña outra cousa. Xa, castaños, había que variar. Pero ahora queremos ter de todo o ano, comer de todo o ano, pois é comer o que hai no mercado, que está conservado artificialmente. E ademais, no inverno as maceiras non botan mazás. Oye, quedaremos outro día para falar, Claro, que era. Ademais, normalmente nas aldeas traballábase moito.
queixábase moito máis do que podía a xente, andaba a xente, e sin embargo nadie se queixaba nin de, como se chama? Do lumbajo, nin Do das lumbar, nin das cervicales. cervicales, non había nada. De verdade. O mellor era por comer frutos destes. Pois eu non me acordo, a mamá traballou, a miña abuela traballando hasta 80 e pico de anos, nunca deixase de nada. Bueno, eu tamén, agora non teño, claro. A maior parte da mañá... Eu teño oído, ni a xente se deprimía, Sí, menos depresión. porque o mellor o corpo que non ten nada que facer co inicio. Ao traballar moito, dicía- non tes tempo. Non, dicía algún, é que unha besta se non lle das traballo co inicio. E ao mellor nos pásanos igual. E dá patada. Como temos tempo a barrenar moito, se, Non, unha vida máis tranquila que a nosa. claro, vamos deixar Era que- outra clase de vida. Vamos deixar que esta muller apaga a cámara porque senón despois berra de que falamos como dúas cotorras. To be